O módulo cuberto de atletismo para o Estadio Municipal da Alta, o saneamento de Ouxo en San Isidro, a ampliación e reforma da Casa Consistorial ou a construción dun parque infantil cuberto en Venecia son só algunhas das obras incluídas no POS de 2018 e 2019 da Deputación, ás que o Goberno Municipal tivo agora que renunciar, debido á imposibilidade de poder executalas. Para o Partido Popular trátase dun exemplo máis da nefasta xestión realizada polo Goberno Municipal, que non foi quen de executar estas actuacións, algunhas delas aprobadas hai 5 anos. Hay actuaciones de hace 5 años, hay actuaciones de hace 4 años. Realmente lo que no puede ser es que no se hayan ejecutado, que no hayan tenido sobre todo la diligencia de realizarlo, de aprovechar ese dinero que realmente llega de forma generosa al ayuntamiento por parte de la Diputación de La Coruña y que realmente eso, ahora nos encontramos que los vecinos no han podido disfrutar de ello y que a mayores, pues cuando queramos ejecutar, el dinero que en su momento estaba presupuestado no va a ser suficiente. A renuncia a todas estas actuacións suporalle ao Concello a perda dun investimento por valor de preto do millón e medio de euros. Un feito suficientemente grave, polo que os populares pedirán responsabilidades no vindeiro pleno. Entendemos que alguien tiene que asumir responsabilidades políticas por la incapacidad de gestión, por haber dejado pasar 5 años sin hacer estas actuaciones y por los trastornos que le han causado a los vecinos, tanto a nivel de servicios como a nivel económico, que esto va a contraer. Creemos que ya está bien de que se disculpen o que, bueno, que den al menos unas disculpas, pero sí que creo que está bien de que los vecinos tengan que sufrir esta inoperancia de este gobierno y sobre todo que lo entendemos que estos señores que siempre son muy reivindicativos con todos los demás, asuman algún tipo de responsabilidad y, oiga, pues tendrán que dimitir o reconocer al menos los errores que han cometido y no ocultarlos como han estado haciendo hasta ahora.